Atención á seguinte historia. Veciños de Lalín fretarán un autobús o domingo para acompañar o que foi o seu sacerdote durante os últimos 8 anos, Marcos García. O párroco encargarase a partir de agora de 15 parroquias de Melide. A desta mañá foi unha das últimas misas que Marcos García oficiará na igrexa da Nosa Señora das Dores de Lalín tras 8 anos de servizo neste concello. O domingo estrearase no seu novo destino, en Melide, unha marcha obrigada que está causando conmoción entre os fregueses. Moito, non? Sí. Non me quero emocionar, pero É unha persoa moi querida. é moi querida, moi querida. Teño moita pena por ele, porque era unha persona fabulosa. Se podía facer un favor, facío. El era estupendo, Sí se va a echar mucho de menos a Marcos. E unha persona que pensaba nos demais, sobre todo nas persoas que necesitaban. Como migrante nos ha apoyado mucho, nos ha ayudado, nos ha consolado. Es un ser muy noble. A pasada fin de semana unhas 400 persoas renderonlle homenaxe cun xantar. Este domingo un nutrido grupo acompañarano na súa estrea en Melide. En principio éramos unhas cuantas personas que decidíramos ir a acompañar a Marcos a Melide, a súa primeira misa, un pouco por agarimo hacia él, por cercanía, e despois a xente empezounos a pedir si poñíamos un autobús, dixémoslle que se había xente para fletar un autobús, que o fletábamos. Hai xente que vai a ir nos seus coches particulares, pois porque queremos acompañalo no primeiro día do seu novo destino, porque lo merece, así de claro. O párroco recibe todas estas mostras de cariño con humildade e satisfacción e desexando o mellor pros seus sustitutos. Non é este feito de que veñan a Melide, non é ninguna manifestación en contra dos que van a estar aquí, sino todo o contrario. Se eu sempre lle digo a eles, eu estou encantado, eu creo que van a estar felices en Lalín cos novos cregos que van a vir. Estou convencido de que así vai a ser, son persoas maravillosas, e de seguro que os anos que voten aquí, despois cando les rematen, pois tamén lle farán unha homenaxe, seguro que sí. Melide non lle resulta extraño. Restudou ali na adolescencia e conserva boas amizades. Encara con ilusión o seu novo destino. Como decía aquel, co desexo de facer o ben e facelo ben.